Ben, vamos coa segunda parte de... Vamos coa segunda parte da temática deste seminario que é a identidade galega na historia. Falamos onte, día 28 de outubro, da época prehistórica e antiga, e hoxe e mañán falaremos da Idade Media, que realmente é o cerne do asunto, non? É do que queremos falar, pero non se pode facer sin antes referirnos aos precedentes prehistóricos e antigos. A segunda forma institucional do espacio histórico galego, a primeira foi Galaecia na época romana e a segunda foi o reino suevo de Galicia. Nos mesmos límites da provincia romana Galaecia, da Galaecia castresa, en suma, é dicir, Galicia, inclui Galicia, norte de Portugal, Asturias e León, bueno, según diferentes autores, algúns se reducen a parte occidental de Asturias e León e outros penetran máis. Eu creo que na época romana Galicia chegaba, ocupaba, en fin, casi todo o que hoxe é Asturias e León. Ben, entón, este é o mesmo espacio no que se instala o reino suevo. É dicir, os suevos, a principios do século V, instalan o primeiro estado xermánico no noroeste peninsular, ocupando a provincia romana Galaecia. E logo expanderonse cara ao sur e ocuparon durante un tempo Lusitania, a provincia romana Lusitania, ata que integrado o estado suevo no estado visigodo, pois se volveu aos límites de Galicia para o que era o reino de Galicia integrado no estado visigodo. Por lo tanto, xa dice que estamos nas primeiras invasións xermánicas que poñen fin ao Imperio Romano Occidental, e os primeiros en instalarse no noroeste peninsular son os suevos e vándalos, e logo quedaron definitivamente en Galaecia os suevos, porque seguiron outro rumbo os vándalos. Entón, entre o momento da invasión, o ano 411, e o momento da absorción do reino suevo galaico por parte do estado visigodo de Toledo, pois, que foi no ano 585, pasaron dous séculos en que Galicia tivo non solamente unha vida sociocultural diferenciada, que iso xa o vamos vendo dende a época megalítica e sobre todo nos tempos castresos, sino ademais unha vida política separada a través dun reino propio que é o reino dos suevos instalado nos marcos da provincia romana en Galaecia. Benito Viceto, que foi xunto con Murguía os primeiros en facer unha historia de Galicia a mediados na segunda mitad do século XIX, Viceto complementou hasta o tempo contemporáneo esa historia de Galicia e incluso con moita imaginación, pero tamén con moita documentación. E ele decía que había dous tipos de nobreza no momento inicial da Edade Media: a nobreza do convento lucense, por un lado, e a nobreza do convento bracarense, por outro lado. Primeira tiña a capital en Lugo, a segunda, como sabemos, tiña a capital en Braga. É dicir que nos primeiros estadios de formación da nobreza galega, pois, el distingue
sabemos ademais que iso é válido para a cultura castrexa, entre o norte e o sur, e comenta como ao longo da Edade Media a nobreza lucense seguiu unha tendencia integracionista, decía él. De feito, tuvo moito poder dentro, primeiro, do Reino de Asturias, logo do Reino de León e de Castela. Xogou sempre a carta de ter poder na corte do que fora a periferia da Galaecia. É dicir, primeiro Asturias, logo León, logo Castela, que tiña a súa capital como os visigodos en Toledo. Sin embargo, a nobreza do sur, a nobreza bracarense, no espacio que hoxe en día é o norte de Portugal, sempre tivo unha, decía, tendencia máis independentista, que é un término que ele emprega, que efectivamente hoxe mesmo está tamén de actualidade, pero sempre tivo esa tendencia máis marcada, máis independentista, e claro, ele o di a todo o pasado, porque sabe perfectamente que esa nobreza constituí un reino aparte, o Reino de Portugal, no século XII. Pero algo de iso hai. É unha consecuencia final de esa diferencia que houbo na Galicia castrexa entre o norte e o sur, entre o norte do río Miño e o sur do río Miño. Os suevos é un momento importante, a presencia dos suevos é un momento importante para entender a historia da identidade galega, porque constituen o primeiro reino de Galicia, se supoñen o comezo do que será pois un reino de Galicia que durará mil anos, ¿no? Entre o século V e o século XV, pasando por diferentes vicisitudes. Eso visto dende hoxe, visto mesmo dende a propia Edade Media, pois confire unha especial importancia a esa obra primeira dos suevos en Galicia, que foi crear unha monarquía especificamente galega, naturalmente dominada polo suevo. De todas maneiras, neses tempos do comezo da Edade Media, a diferenciación política non era tan importante. Eu diría que, a diferencia da época moderna e contemporánea, os estados eran extremadamente débeis, máis aínda ese estado estaba no berce, como foi o estado suevo, sobre todo no século V. Por lo tanto, todo o que acontece nese plano, pois é superestructural, eu diría que incluso superficial. Nos destacamos a súa importancia porque inicia unha monarquía con diferentes dinastías e diferentes contidos que dura, xa dixen, mil anos. É moito máis importante para entender a historia dese período o que pasa no que fora a provincia Galaecia, a provincia de Roma Galaecia, dende un punto de vista sociolingüístico. Como se pode supoñer, aquela lingua vehicular que servía para comunicar os castros e as etnias de Galaecia entre sí, o latín, e asumido inicialmente, xa de unha maneira deformada, provincializada, é dicir, con elementos indígenas e populares, pois ese primeiro latín que absorbe e utiliza para a súa comunicación interna a cultura dos castros, pois evoluciona na época sueva e logo cos visigodos tamén, como un latín vulgar, con elementos celtas e con elementos agora xermánicos que aínda están presentes na nosa lingua, na toponimia e, sobre todo, na onomástica. É dicir, a impronta cultural, lingüístico-cultural sueva non foi
grande, salvo no nomes das persoas, porque chegou a ser hexemónica, é dicir, non solamente en Galicia, en general, na alta Edade Media, se xenera unha onomástica xermánica dun xeito hexemónico, non? Ata que se latiniza plenamente coa cristianización completa das sociedades medievais, que asumen na plena Edade Media os nomes do Novo Testamento e do Santoral cristiano. Hasta ese momento, durante séculos, os nomes das persoas eran xermánicos, suevos, nun primeiro momento, e logo visigodos posteriormente. Aí é onde a impronta cultural da ocupación de Galaecia por parte dos suevos se nota máis e está presente hasta o día de hoxe. Unha vez ocuparon militarmente o noroeste peninsular, é dicir, Galaecia, chamaron a súa monarquía Reino Suevorum, Reino dos Suevos, pero iso durou pouco, porque eles mesmos, e máis aínda as fontes externas, chaman a esa entidade política diferenciada no noroeste peninsular Galiciense Regnum, o Reino de Galaecia. Pero ao mesmo tempo acontecen dúas cousas máis. Unha, que con frecuencia nas fontes desaparece o término Regnum e solamente aparece Galaecia, e con máis frecuencia aínda a palabra romana sacada daquela etnia de galaicos que deron nome ao general Bruto e que serviu para generalizar ese nome ao conxunto do noroeste castreño, pois daquela Galaecia se pasa na época sueva, proceso que seguirá cos godos e durante toda a alta Edad Media, a Galiciai, a Galicie e a Galicia. E iso dará na época xa plenamente medieval os dous nomes do reino noroccidental da Península Ibérica que utilizamos hoxe en día en galego, que é Galicia e Galiza. Por lo tanto, aí vemos xa como claramente como a identidade do reino de Suevo sigue sendo Galaecia, que vai evolucionando hacia o nome de Galicia, onde, unha vez máis, se demostra que a forma política non é tan importante naquel momento como o contido galaico, diríamos castreso romano, que tiña ese reino suevo de Galicia. No ano 411, coa ocupación militar por parte dos suevos de Galaecia, colapsa a administración romana e a primeira, que viña durando 4 ou 5 séculos, e a primeira consecuencia é un resurdimento da Galicia castresa, da Galicia prerromana, da Galaecia castresa, da Galaecia prerromana, que constituía a maioría da poboación e seguía sendo, digamos, o eixe da identidade do noroeste hispánico, do noroeste galaico e de Galaecia. Con dous protagonistas históricos máis que aparecen nas fontes da época sueva e aínda despois na época visigoda con claridade. Por un lado, as cidades que crearan os romanos, que actúan dun xeito independente na nova situación política e tamén nun contexto de decadencia, non? Porque a alta Edad Media
é a decadencia do sistema urbano en Galicia, que non se recuperará de maneira notoria ata os séculos XI, XII, XIII, hasta plena Idade Media. Ainda nesa situación defensiva, as cidades só dan un papel político, saberemos como, primeiro ponéndose a invasión sueva, e logo integrándose na monarquía sueva, mellor dito, do resultado histórico que se produce pola fusión da monarquía sueva coas realidades galaicas, coas realidades que existían en Galicia, o mundo castrexo, o mundo urbano que deixaran os romanos, e algo tamén moi importante, outro actor histórico dese momento, primeiro contra os invasores, logo integrándose no Reino Suevo de Galicia, son unha clase dirixente, terrateniente, de grandes propietarios, que surde na época romana, etc., e se constituye en poder local. Non será como na época feudal, non teñen vasalos, pero sí teñen terras e clientelas, ¿no? E un poder de facto nas zonas onde estaban instalados. É dicir que no século V, no primeiro século de presencia sueva, na antiga Galicia, temos un exército itinerante que viu de Europa central e que crea unha monarquía de facto gracias ao seu poder militar na antigua Galicia, pero sin capacidad de administrar todo ese amplio territorio, ni siquiera experiencia, de maneira que tanto os castros como as cidades como as facendas dos grandes propietarios funcionan durante un tempo ao seu xeito. É dicir, que a estrutura romana de civitas, de foros, administrativa desaparece e pois temos estes tres actores en presencia e ainda faltará tempo para homoxenizarse socialmente esa monarquía produto dunha ocupación que se transforma nunha entidade política e social e cultural nova que é o Reino Suevo de Galicia. Suevo porque a dinastía sueva naturalmente é quen goberna ata integración no Estado visigodo. É interesante ver por primeira vez na historia de Galicia como ese suxeito histórico que era o mundo castrexo aparece nas fontes como os galeses, os galegos. Naturalmente comprendía tamén as cidades, comprendía tamén os terratenentes, pero as fontes son moi claras cando nos din que se trata de plebe, de xente plebeia. É a primeira vez que aparece o pobo no sentido non étnico, sino o pobo no sentido de clases populares como actor histórico da resistencia á invasión sueva. Da resistencia á invasión sueva, onde, como pasa tantas veces, no caso de ocupacións e invasións, pois son as clases populares as que se enfrentan aos ocupantes, aínda que o mundo urbano, neste caso, e o mundo terrateniente, tamén, polo menos nun primeiro momento, se opoñen aos que viñan a querer, pola forza, a querer gobernar Galicia como reino, como súa volvo. Polo tanto, iso é unha consecuencia da diferenciación en clases que se foi dando ao longo da dominación romana, dos séculos de dominación romana, donde agora aparece unha plebe, que é un término romano, etc. Neste caso,
que al mismo tempo son rústicos, non? É dicir, son xente de campo, porque estas mismas fontes nos indican que as cidades interviñan nese momento histórico de unha maneira unida, é dicir, como estas cidades, é dicir, dirixidos por as súas propias oligarquías gobernantes. Por lo tanto, temos un período suevo ben diferenciado entre o ano 411 e agora engadimos un elemento novo entre o ano 550, porque é cando o rei suevo se convirte ao catolicismo. Hasta ese momento o reino suevo de Galicia pois era na súa casta políticamente gobernante eran hereses arrianos, da heresía arriana, e no conxunto da poboación pois eran paganos tanto pola parte castresa como pola parte romana. Por lo tanto, prodúcese por enriba, como consecuencia das relacións políticas da monarquía sueva co mundo visigodo, prodúcese a conversión do rei ao catolicismo, e iso supón un gran cambio porque coincide coa presencia de San Martín de Dumio, de Martín de Braga tamén, un bispo de originario en Panonia, en fin, no centro Europa, que nos deixou, xa falamos esa obra de correcciones, rusticorum, é dicir, sobre como da corrección dos rústicos. Rústicos, hai que decir que en latín xa tiña ese doble sentido de xente que eran labradores, labregos, que vivían no campo, campesiños, pero ao mesmo tempo xente ignorante. É dicir, como diríamos, como o estrato máis baixo do mundo plebeyo, non? Entonces, aí xa vese unha igrexa na obra de Martín de Dumio, desde Braga, vese xa unha igrexa moi activa nunha cristianización dunha sociedade pagana que proceso que durará varios séculos. Ademais, no caso de Martín Dumio, trátase de un discurso de cristianización moi radical, porque él decía de extirpar esas creencias supersticiosas e paganas, en fin, moi ao estilo da época, casi de xeito militar. Finalmente, ao longo da Edade Media, a Igrexa buscará máis ben as simbioses con as tradicións religiosas anteriores e o sincretismo religioso, sin o cal non se convertiría o catolicismo en religión hexemónica total durante a Edade Media galega ou a Edade Media tamén europea, porque tratouse dun fenómeno general no occidente medieval. Tamén a mediados do século VI, xunto coa conversión, temos Martín de Dumio, temos Britonia, a colonia que crearan o século anterior, o século V, os celtas que viñeron do sur de Inglaterra, onde hoxe están o bispado de Mondoñedo. Un mosteiro e un bispado existían ali. E logo tamén temos un documento extremadamente valioso tamén de mediados do século VI, que é o Parroquiales Suevorum, é dicir, un índice das dioceses e as parroquias existentes en Galicia no século VI. Dubidaba se de se fora auténtico ou non, pero creo que a estas alturas está demostrado que sí o eran, e aí aparecen nomeados 13 bispos, 13 dioceses excesivas, verdad? Porque eso simplificouse e ao longo da Edade Media unha diocese acabou sendo, en fin, un espacio, ocupando un espacio xeográfico, social e cultural grande. En Galicia
había cinco diócesis na época medieval e na época sueva 13 diócesis naturalmente pequenas que se correspondían con 119 igrexas parroquiais. Imaginadevos, eso se trata de unha cifra importante, estamos falando do século VI, naturalmente hai un proceso anterior de cristianización que se inicia en Galaecia no século IV, pero moitas destas igrexas que aparecen no parroquial de Suero, con seguridade a maioría, son da época sueva, é dicir, non, aunque podan algunhas ter relación con igrexas, basílicas, paleocristianas. Dos 13 bispados que aparecen aquí, o primeiro é Braga, que era a sé metropolitana, porque era ao mesmo tempo onde estaba encravado en principio o rei suevo, e a última é Britonia, porque foi a última que se creou con ese componente celta que viu a recordarnos aos historiadores a presencia celta en Galicia, algún din a consolidar o componente celta que tivo a Galicia castresa e romana. Que destacar, por exemplo, das 119 parroquias suevas na zona de Irias, unha igrexa parroquial en Posmarcos que como hoxe unha parroquia está constituída por lugares, por aldeas, con 9 lugares e todos eles de étnicos, é dicir, e un deles, por certo, célticos, con nome de célticos, que ven a recordarnos outra vez máis a presencia secular da etnia celta en Galicia. Eso é un exemplo, en outros casos aparecen misturados nomes étnicos e nomes posteriores, romanos, etc. ¿No? Que demostra aínda a hexemonía étnica castreña na Galicia rural, que era ampliamente mayoritaria no reino suevo. Ben, na provincia bracarense é onde se instala o rei e a corte e a cabeza da igrexa sueva. E aquí volvemos a toparnos de novo as diferencias das que falábamos na cultura dos castros entre o norte e o sur. Decíamos un norte máis celta e un sur máis romanizado, e aquí igual, aquí nos atopamos un norte máis rústico, é dicir, menos excluindo Lugo, menos urbanizado, e un sur máis romanizado e máis sermanizado. Porque e máis cristianizado, porque o 50% das o teño por aquí. O 50% dos topónimos que aparecen no parroquial Sueborum, non, falo de memoria, non o teño apuntado, pertencen ao que hoxe é o norte de Portugal, é dicir, a Galicia bracarense. É dicir, que ali había, digamos, un desenvolvemento suevo desde o punto de vista da monarquía, desde o punto de vista da igrexa sueva, e maior que na Galicia lucense, que seguiu sendo en relación coa Galicia bracarense máis rural, máis rústica e máis castresa. Tamén a mediados deste século VI, que é o momento de onde a fusión entre os invasores suevos e a sociedade galaica se completa,
De maneira que xa non se trata de unhas tropas que chegaron aquí, se instalaron na zona de Braga e para dominar ese espacio, coa intención, todo hai que decilo, porque escolleron Braga e non Lugo, é dicir, porque escolleron o sur de Galaecia e non o norte de Galaecia, por razóns de tipo estratégico, porque a pretensión deles non era, naturalmente, facer revivir a identidade castreña, non teñan a preocupación que podemos ter hoxe en día para buscar as orixes da nosa identidade na historia. Non, simplemente se trata de ocupar un espacio política, institucional e, sobre todo, xeográficamente moi ben definido, que salvaguardaba tamén ese novo poder suevo de incursións que pudieran vir da meseta ou do sur da península, e instálanse no sur de Galicia para poder expandirse cara ao sur, que será o que logo do século XII fará tamén o reino de Portugal. E o consiguen porque xa dixemos como incorporan o reino suevo e o que fora a provincia romana de Lusitania, que ocupa o centro e o sur de Portugal e tamén as partes occidentales de Extremadura e de Andalucía. Entón, iso que quer dicir? Quer dicir que temos que a diferenciación entre norte e sur explícase tamén polo interés político dos suevos de instalarse nunha zona de Galaecia donde estuveran salvaguardados, sobre todo cara posibles incursións militares, pero ao mesmo tempo onde poderán tamén expandirse polo resto da península. Batalla que perderán en favor do reino visigodo, que situado na meseta castelán de Castela, pois logra, naturalmente, con máis facilidade, pasará de novo outra vez na historia na época en que Castela hexemoniza a formación do primeiro Estado español moderno que é o Estado dos Reis Católicos. É dicir, sempre é máis fácil controlar dunha maneira eficaz a península dende o seu centro que dende unha das periferias, non só aquí, iso se pode asegurar, sino tamén noutros espacios históricos que foron lutando por unha unificación xa en períodos posteriores aos que estamos agora, que é a época, neste caso, medieval. Por lo tanto, situado na Galicia bracarense, buscando unha base social, é dicir, unha consolidación nese espacio xeográfico, etc., poñen en práctica unha doble alianza que deu un moi bo resultado neste momento histórico e noutros, e que probablemente non foi, digamos, iniciativa deles. É a alianza entre a Igrexa, a monarquía e a clase de grandes propietarios. Digo que probablemente foi iniciativa da propia Igrexa, aunque os primeiros beneficiados, naturalmente, son os reis suevos. Aí é onde, a mediados do século VI, século e medio despois da ocupación sueva de Galaecia, pasamos de unha situación caótica no primeiro século, no século V, onde os suevos non controlaban con claridade o seu territorio, nin tiñan unha estrutura administrativa que o permitira, etc. Controlaban militarmente pola forza, pero non tiñan unha estrutura administrativa que permitira articularlo, e tampouco tiñan para nada o consenso da maior parte da poboación da Galaecia ocupada. E iso consiguen gracias ao apoio da Igrexa, por un lado,
conseguen agora, século e medio despois, e da clase terrateniente, de orixe romano, polo outro. E para o cal, moi importante, para todos eles, é moi importante o proceso de cristianización. Porque a cristianización da sociedade galaico-romana é o que permite asentar socialmente a monarquía sueva e a expansión da propia Igrexia e a consolidación de a súa clase terrateniente, que nese momento xa non solamente tiña un componente galaico-romano, sino que tiña tamén un componente xermánico, porque prodúcese na clase dirixente unha fusión tamén entre a aristocracia romana e a aristocracia sueva. Os propios grandes propietarios xogan un papel moi activo porque tiñan, eles mismos creaban igrexas privadas que eran moi abundantes. Había tantas igrexas privadas como as que as 119, tantas ou máis, non se sabe o número con claridade, pero podía haber tantas ou máis como as 119 que aparecen no parroquiali suevo. Todas as igrexas e mosteiros familiares continuará ao longo de toda a Edade Media. Entonces, coa axuda da monarquía e da propia clase de dirigente, de grandes propietarios, a igrexa pues inicia un traballo que durará séculos e que empeza, como se ve con claridad, tanto en De Correctionis Rusticorum como nos concilios tan importantes de Braga que teñen lugar durante a época sueva, pois toda a batalla religiosa ía, por un lado, contra os rústicos castresos e, por outro lado, contra unha heresía. Resoltos ao problema da heresía arriana coa que chegaron os suevos a Galicia, pois tiñan o problema da heresía prisciliana que se formara no século IV en Galaecia e que se foi difundindo no século V e no século VI. Está moi activa porque no século VI, nos concilios de Braga, aínda pois se lanzan anatemas contra o priscilianismo que tivo unha gran expansión despois da execución do propio Prisciliano. Entón temos aquí, polo tanto, a Igrexa xogando un papel clave no comezo da Idade Media galega, no século V, sobre todo no século VI, e logo, a partir de finais do século VI, no período Visigodo, en que Galaecia seguiu sendo unha realidade institucional e social, cultural, diferenciada, incluso máis, porque as fontes deixan con moita claridade que o recoñecemento polo Estado Visigodo da realidade diferenciada de Galaecia permite que se acentúe máis esa especificidade galaica durante a época visigoda contra o que se podía pensar. Porque nos tempos suevos, os galaicos romanos pois eran o enemigo a controlar por parte da monarquía sueva, e unha vez que estos se integraron no novo Estado que se construye en Galaecia, no Estado suevo, apoiado polo católico, apoiado pola Igrexa e polos grandes propietarios, pois deixa de ser un problema ese factor diferencial para o Estado visigodo que sigue chamando a esa provincia interior, Galaecia, ou alguna das súas variantes posteriores. Por lo tanto, o papel clave da Igrexa na Edade Media explicará con moita anticipación o que diremos cando falemos da característica, da principal peculiaridade do feudalismo en Galicia, que é o peso hexemónico da Igrexa Media. Bueno, toda esta alianza
de eclesiásticos, monarquía y grandes propietarios, pues levará, pero eso es otra historia, una plena Edad Media en toda Europa, también en Galicia, también en la Coroa de Castela, a difusión como mentalidad dominante del sistema de los tres órdenes, del orden dos defensores, dos cabaleiros, que será lo que derivará en plena edad feudal de aquella clase dirigente hispano-romano-germánica del Reino Suevo, luego segundo orden dos eclesiásticos, que xa está muy presente y de una manera muy activa no Reino Suevo, el mundo dos eclesiásticos, y el tercer orden que no aparece aquí, pero será una consecuencia de la elaboración posterior de tipo feudal y medieval. El tercer estado será los rústicos, es decir, que aparecían en la documentación de todo tipo, crónicas, eclesiásticas, etc., los comienzos de la Edad Media, que acabarán siendo reconocidos como, claro, naturalmente, a clase popular mayoritaria, los campesinos, y que sostienen las dos ramas, la clase dirigente, la rama eclesiástica y la rama de los señores laicos, que será la cabaleiresca en la edad de feudal. Ben, en alta Edad Media queremos destacar, lo dijimos al principio en la lección de onte, queremos destacar cómo se constituye esa nacionalidad galega por la coincidencia de formación del romance galego, la lengua romance galego derivada del latín, por un lado, y el sistema feudal por otro lado, el proceso que va, ese proceso de formación del século V al século X. Aparentemente, con comienzo de la Edad Media post de esta fase de la alta Edad Media posterior a la invasión islámica, o año 711, por lo tanto estamos en el século VIII, nos atopamos un reino de Galicia, era un nombre que se utilizaba Galicia o Galicia plenamente, en ese momento, con sus características tan definidas como en los periodos anteriores, y en proceso de definirse ainda más, pero integrado políticamente, primero en el Reino de Asturias y después en el Reino de León. Es decir, no que nos dos centros de poder que sucesivamente se van formando, primero en Oviedo, luego en León, no que era el tercero convento asturicense que formaba parte da antigua provincia romana Galicia ou do antigo Reino Suevo de Galicia. Os centros de poderes sucesivos que se formarán nesa periferia astur-leonesa se constituirán tamén en centros militares, dende ali se divise toda a chamada Reconquista, e Galicia está integrada nesa monarquía, que na época sueva estaba en Braga, agora está en Oviedo primeiro e en León despois, pero mantendo a súa identidade, incluso reforzando a súa identidade. Galicia constituía no Reino de Asturias primeiro, no Reino de León, a maior parte desde o punto de vista demográfico, social, político e cultural de esos reinos, e polo tanto, e ademais tiña no seu favor toda unha tradición diferenciada como Galaecia que viña de século de moi atrás. Por lo tanto, non nos extraña que nas fontes árabes da época, claro, a chamada Reconquista empeza no ano 711, se siga falando do reino cristiano noroccidental, pois como reino de Galicia, e sigan falando dos cruzados que atacaban al Andalus desde o noroeste peninsular como galegos. Casi como se cando vamos a Argentina e tratan a todos os españoles de galegos. Con todo, non nos engañemos,
o Reino de Asturias e o Reino de León é o éxito, de, supongo, o éxito da, do, de, do integracionismo da, da, da nobreza, da nobreza lucense. Entonces, mientras Galicia perde, digamos, el poder político o entidad política o institucionalización política, a constituirse en un reino más, bueno, no reino más numeroso, más fuerte, incluso al principio militarmente del Reino Oviedo, del Rey de León, pues sigue avanzando el proceso lingüístico y cultural que nos llevará a constitución plena da, da nacionalidade. Tam, xa falamos que no século VIII, despois do ano 711, pois bueno, é o momento de, dos primeiros núcleos de resistencia ao poder islámico en Asturias, principalmente, ao que se, se uniu Galicia, e, polo tanto, é un momento, este século VIII, de recuperación para a tradición católico-visigoda do, do, do que fora o, o antigo reino de Galaecia, ¿no? Cos suevos e logo cos godos. E, polo tanto, aí sigue o proceso de divulgación de ese latín periférico, con muy influido por elementos, sabisemos, célticos, por elementos germánicos, un latín popular que da prerromance que se transforma en mayoritario nos dos séculos siguientes en Galicia, no século IX e no século X, como fala, como lingua oral. Co cal, pois, se chega hasta o cumio dun proceso que se iniciou coa ocupación romana no ano 1 antes de Cristo, por tanto, a entrada do latín no mundo castrexo, e que eso ao longo de un número pois, elevado de séculos, como vedes, pois, 9 séculos, ¿no? Pois eso se transforma nunha fala romance como as que se formaron na mesma época en toda Europa, que é o galego oral. Eso afectou naturalmente as dúas, ao norte e ao sur da Galicia castrexa, é dicir, a Galicia lucense, a Galicia bracarense, que constituía naquel momento aínda o reino de Galicia, o reino de Galicia, e que, deixando fora ao convento asturicense, ao que foi, empezou a ser o Reino de Asturias e o Reino de León, que estaban na periferia de Galicia, influídos, ademais, por Castela, etc., moito máis que a propia Galicia, e onde permaneceron exclusivamente na tradición galaica, e polo tanto formaron parte tamén da nova lingua falada, romance do galego altemedieval ás partes occidentales de Asturias e de León, mentras a élite cultural, sobre todo eclesiástica, seguiu falando latín nunha especie de glosia onde a clase dirigente, sobre todo culturalmente falando, falaba latín, e xa deses séculos 9 e 10, pois a maioría da sociedade se comunicaba en galego, se comunicaba en galego. Por lo tanto, desde unha óptica de facer a historia da identidade galega con un enfoque exclusivamente político e institucional, parece que é un momento este de retroceso, porque Galicia desde os suevos non recupera, digamos, unha independencia política, ¿no? etc. E, sin embargo, é cando se constituye a identidade de galega que chegou hasta nosos días,
non solamente por o idioma, senón por a propia maduración da Igrexa galega. Bueno, o idioma é moi importante e non solamente por razóns de tipo cultural ou identitaria, é que o idioma expresa máis, sobre todo un idioma diferenciado, expresa máis que calquera outra cousa a homoxenización dunha sociedade. O sea, unha sociedade que crea un idioma para comunicarse entre sí é unha sociedade diferenciada das comunidades veciñas. E a máxima expresión de esa diferenciación é a segregación de un idioma propio, de un idioma específico. Eso vale tamén, naturalmente, para o proceso de formación de outras nacionalidades na Península Ibérica e no conxunto de Europa. Pero tamén é moi importante a evolución da Igrexa, que viña xogándose a un papel moi importante dende os comezos da época sueva, polo menos dende o segundo século do Reino Suevo de Galicia, gracias ao papel de ponte entre a Antigüedade Romana e a Edade Media que xoga a Igrexa en toda Europa. Non o dixen, non sei un momento, pero digo agora, no momento que o imperio se colapsa, é dicir, a continuidade cultural, non solamente a continuidade religiosa, que é evidente, a continuidade cultural é garantida pola Igrexa, empezando polo idioma, polo latín, porque son os que saben ler, falar en latín e en latín clásico e xogan un papel, se cabe, na época xermánica maior, como vimos no século VI na Galicia sueva, maior que o que xogaba na época romana ao final, nos momentos finales do imperio. Entón, é moi importante porque iso aporta unha diferenciación de tipo cultural xunto coa lingua que será importante para entender a formación da nacionalidade galega na época medieval. No ano 813 se descubre o sepulcro de Santiago o Maior, e inventio significa en latín ao mesmo tempo descubrimento e invención, ¿no? Por eso a veces decimos así, porque naturalmente desde un punto de vista positivista, digamos, non hai evidencia de que realmente os restos pertenzan a Santiago o Maior, pero desde un punto de vista histórico non ten relevancia porque a propia creencia xenerou unha realidad tan extraordinaria desde Santiago, Galicia, hasta o Camiño de Santiago que deixa un lugar menos relevante o feito en sí puramente empirista e se aí están os restos do apóstol romano. Eso significa para fortalecer o papel da Igrexa en primeiro lugar en Galicia e en segundo lugar en todos os reinos cristianos do norte, dende os Pirineos ata o Océano Atlántico que resistían primeiro e que se lanzaban despois a ofensiva contra el Andalus, contra el Islam. A Igrexa toma delanteira na formación do feudalismo en ciernes, como xa fixera na época sueva, pero agora, nesta ocasión, cunha característica nova, é que a propia Igrexa se convirte en factor esencial da clase de grandes propietarios, da clase feudal, o cal dá unhas características moi especiales ao feudalismo galego. Os reis de Asturias e León apoyaron a partir, sobre todo, do século IX, do descubrimento do sepulcro do apóstol, apoyaron a Igrexa de Santiago e, en general, a Igrexa en Galicia. Logo, na segunda fase da Edade Media, a plena Edade Media, entre os séculos XII e XIII, vemos como este proceso ao que estamos facendo referencia de tipo social por un lado, de tipo cultural por outro, chega
a súa plenitude, igual que a propia Idade Media. Non é casual que coincida, falemos da pena da media, falemos do feudalismo completado e falemos dunha lingua que nace entre o final de Roma e o comenzo do feudalismo, e que cando o feudalismo chega a súa expresión máis definitiva, pois esa lingua pasa da fala á escrita. Paradoxalmente, de novo, mentras máis se avanza na identidade sociolingüística, non no sentido da sociolingüística como puramente empírica, non, no sentido teórico, cando a nación teóricamente como fenómeno sociolingüístico chega a su momento de final de creación, maior é, digamos, a perda de poder político en Galicia. Porque durante estos primeiros séculos anteriores á formación do feudalismo, nos atopamos con que Galicia, decíamos, aínda que era un reino sin rei, porque o rei era o de Asturias primeiro, o de León despois, o de Castela despois, pero xogaba un papel hasta polo menos finais do século XII preeminente na monarquía astur-leonesa. Preeminente. Quitaba e poñía reis. En definitiva, cando me refiro a Galicia, estou falando da nobreza galega, integracionista, que lle importaba menos donde estaba situado, si na periferia ou no centro da antigua Galicia, esa monarquía, sempre que poidera mandar nesa corte real, que ademais non estaba tan longe, porque como sendía non queda tan longe Oviedo ou León de Santiago, para o que estaban sobre todo acostumados a camiñar e a moverse a cabalo os homens e as mulleres da Idade Media. No século XI, Galicia, coa toma de Toledo no ano 1085, que será a capital do Reino de León, Galicia queda como a retaguardia do Reino Cristiano noroccidental. É dicir, que tiña o nome de Asturias, pero que en realidad era o Reino de Galicia. O que pasa é que o rei era o rei de Asturias, que estaba fora do que fora a Galicia lucense, desde logo bracarense hasta ese momento. Galicia deixa de ser tan importante na vida política do Reino Noroccidental, do Reino de Asturias, primeiro de León despois, como fora hasta ese momento. Tanto perde poder político mentras gaña en identidade sociocultural. Logo, en no ano 1114, no século seguinte, no século XII, Afonso Henríquez, que era conde entre o Douro e o Miño, es decir, no norte de Portugal, que era unha circunscripción, digamos, do Reino de Galicia, pois se proclama rei de Portugal, Portugal, e proclama o seu condado en reino. Eso pudo ter maior ou menor éxito, pero tuvo éxito finalmente, porque podía ser un intento fallido, pero baséase desde o punto de vista sociolóxico e incluso cultural nesas diferencias que vimos notando entre a Galicia lucense e a Galicia bracarense dende a época de castrexa. Aí tamén o sistema de isto que en aquel momento era non era época sueva, xa era periferia tamén do Reino de Galicia, pois o sistema que se seguiu foi o mesmo que en Asturias e logo León, constituir un centro de poder monárquico. É dicir,
y un nuevo reino, etcétera, independiente de espacio de pertenencia, que era o espacio galaico medieval. Durante este tercer centro de poder genera un reino propio y una escisión que sería a segunda, o si queréis, porque o proceso astur-leonés é un proceso único, porque ambas rexións hoxendía formaban parte do convento asturicense. Entonces ahora é o convento bracarense que se independiza. Pero aí ven o paradoxo maior da formación nacional de Galicia na Idade Media. E é que a partir do ano 12, pertencendo a Galicia do Norte e a Galicia do Sur a dúas monarquías distintas, é cando eso non obstaculiza, senón creo eu que mesmo favorece que a lingua galega pase dunha fala a unha lingua non escrita, tanto no ámbito da administración como no ámbito da literatura. Non nos extraña nada, porque en xeral estamos en épocas moi recentes, moi precoces, digamos, do período feudal, e o Estado nesa época era endeble, feble, non? Ainda será ao final da Edade Media ata os reis católicos. Por tanto, a realidade sociocultural funcionaba transversalmente. De feito, tanto o rei de que será de León e de Castela, que ao que pertencía ao reino, a coroas as que pertencía ao reino de Galicia, apoiarán este cambio da fala galega á literatura galega e ao galego como unha lingua válida para a administración, tanto pública como privada. É dicir, en ese período pleno medieval, cando se completa a nacionalidade medieval, que hoxe chamamos galego-portuguesa, simplemente pois para identificarnos tanto galego como portugués en ese pasado común, pero que naquela época, en rigor, a formación medieval, se completa a formación medieval da nacionalidade galega. Pero bueno, de todas maneiras, a partir do ano 1140, pois simplemente se falaba e se facía literatura en galego a ambos lados do río Miño, sin grandes diferencias ou sin diferencias desde o punto de vista ortográfico, nin supoñemos que fonético, naquela época é a mesma lingua. Por iso, os colegas en filoloxía estudian o galego-portugués para o punto de vista histórico, porque é a mesma lingua, e ainda hoxendía son linguas irmás, etc., de maneira que un galego e un portugués, se non fora, ás veces, por o problema fonético, pero, por exemplo, en Brasil, isto que vou dicir é máis fácil, podemos entendernos falando cada un na nosa lingua, que tuvo un berce común, naceu dunha nacionalidade común, que foi a nacionalidade galega pleno medieval. Eso foi posible. Como é posible que, pertencendo a monarquías distintas, se constituíra, o sea, se dera, ben é certo que cando se produce a independencia de Portugal, a separación de Portugal, o galego falado xa estaba completamente implantado, dende, polo menos, o século IX. Por tanto, eso xa non tiña marcha atrás. Pero, insisto, que a diferenciación política non presidicou, digamos, a formación plena dunha lengua nese momento decisivo de pasar da oralidade á escrita e á administración e á literatura. As fronteiras en xeral na época medieval son moi difusas, moi porosas. Hasta o final da Edade Media non nos extraña
de que termine de formarse o idioma común, o idioma galego, porque tamén desde o punto de vista social non había unha movilidade total, de feito que os señoríos, tanto eclesiásticos como laicos, tiñan vasalos e terras aos dous lados das fronteiras, o comercio era fluido e a ambos lados da fronteira, e non é unha característica específica da fronteira miñota, sino que unha característica xeral da fronteira na Edade Media. Serás no Estado moderno cando as fronteiras empecen a ser o que coñecemos hoxe en día. Bueno, hoxe en día estamos vivindo un proceso inverso, neste momento frenado, porque a unidade política de Europa non avanza, sino máis ben retrocede, pero sí que agora estamos outra vez nun momento que esas fronteiras desaparecen, tamén a fronteira galaico-portuguesa. Por lo menos non hai que parar co coche ali para ensinar o pasaporte, ¿verdad? Pois daquela nin había eso, ¿verdad? Porque había incluso zonas como intermedias que non eran terra de nadie, como pasa ainda no Couto Misto, na fronteira con Portugal, en Ourense. Total, que o tema da monarquía se demostra, unha vez máis, un fenómeno superestructural, non decisivo, non así no caso de Asturias e León, porque Asturias e León crean un poder monárquico e iso xenera unha rexión histórica. Claro, moi relacionada na parte occidental co que fora o reino de Galicia. Pero por que? Porque aí ese reino se consolida porque hai unha base social e sociocultural e sociolingüística maioritaria que nese caso será ao redor do castelán, tanto en Asturias como en León. Pero eso non foi posible porque no caso de Galicia, Reino de Galicia, Reino de Portugal, a partir do século XII, simplemente porque a homoxenidade sociocultural estaba a favor de non respetar esa diferenciación política. Bueno, o apoio ao desenvolvemento como lingua escrita da monarquía, un momento máis florecente, foi un caso da coroa de Castela e León, con Alfonso X, que acolleu como lingua literaria o galego, xa moi consolidado o castelán na coroa de Castela, aceptou a superioridade do galego para a expresión lírica, como demostran as cantigas de Santa María e outras obras. No caso de Portugal é moi interesante porque a monarquía, a partir de mediados do século XII e no século XIII, o que utiliza é o galego portugués, como lingua da administración, cousa que Alfonso X pois non chegou a tanto. E entón temos un galego que se desenvolve no ámbito público como lingua literaria e como lingua da administración. A lírica galego-portuguesa, aos dous lados da fronteira, tamén é apoiada e promovida pola nobreza laica, coincidindo coa maduración do sistema de fortalezas, que eran pazos. Fortalezas eran lugares, tiñan un sentido militar, pero eran lugares onde habitaban os señores feudais, non? E é onde estaban as cortes, onde se leían en público os manuscritos literarios, e eran, ao mesmo tempo, estes señores laicos mecenas dos trovadores. Alguns deles tiveron unha corte trovadoresca importante. Foron eles, algúns destes señores mesmos, trovadores. Onde vemos aí como o sistema político, o sistema social apoia esa maduración nacional a través da lingua e da cultura da Galicia medieval, que se transforma en lingua de administración no caso de Galicia, da Galicia lucense, é dicir, da Galicia actual,
se transforma en lingua de administración gracias por dúas vías. Por unha, unhas cidades que teníamos un momento de esplendor tamén na plena Edade Media, polo notariado vinculado aos concellos, que empezan a utilizar, extenden a, sustituen o latín polo galego na documentación notarial urbana. E o que é máis importante aínda, quen dá o paso do latín ao romance na lingua administrativa señorial feudal, é dicir, no mundo rural, que era ampliamente mayoritario na Galicia de entonces. Pois, naturalmente, a Igrexa. Primeiro, porque a Igrexa era mayoritaria, o será durante case toda a Edade Media nas estruturas feudais, é dicir, a maior parte das jurisdicións señoriais serán da Igrexa, ata a segunda mitad do século XIV hasta o final da Guerra Trastámara. Entonces, eles son os que teñen a posibilidad e a inteligencia de empezar a utilizar para a documentación administrativa a fala, a lingua falada por as clases populares, que era o romance galego. Vemos entón, porque esos colegas de filoloxía teñen ben estudiado, como no século XII aparece documentación bilingüe administrativa, casi toda de mosteiros, igrexas, catedrais, en latín e en galego. E logo xa, no século XIII, temos os primeiros, se generaliza, os primeiros documentos en galego, se generaliza, sobre todo, máis ben hacia a segunda parte do século XIII, a documentación notarial en galego, que acaba sendo mayoritaria, hegemónica, de maneira que a partir de ese momento, entre os séculos XIII e XV, o galego tamén na escrita pois acaba sendo mayoritario. Estamos ante unha Galicia medieval prácticamente monolingüe, ¿no? Monolingüe, hasta pois as influencias do castelán que se fan notar máis ben ao finais do século XV. Tanto temos unha diglosia invertida de que, bueno, o idioma dominante é o galego e o latín queda, decíamos antes, reducido ás élites intelectuais eclesiásticas, pero ahora nin eso, porque estas élites tamén, por razóns de tipo socioeconómico, escriben en galego os seus documentos, aunque son adiantados no uso da escrita, no uso do galego na escrita por a nobreza laica que se sentía identificada coa lírica trovadoresca, o cual ten moito que ver coa súa función no sistema dos tres órdenes e o mundo da cabalería, pero eso é outra historia. Por lo tanto, no feudalismo pleno temos a nacionalidade plena que, ademais, se homoxeniza internamente desde o punto de vista político desde o momento en que se recoñece por un lado Santiago, non solamente como capital religiosa, que eso pois é para Galicia lucense dende o século IX, sino tamén como capital política na época de Selmírez, no século XII, o primeiro arcebispo galego, e ademais, como demostra a historia compostelana e todos os estudios que se fan, diríamos un arcebispo político, diríamos, con unha visión, ou se diría un home de Estado, non, para falar con términos, en fin, non aplicables tan claramente para a época medieval, pero para entendernos. E curiosamente, Selmírez lle escribe a historia compostelana, que era unha biografía de él, pero ao mesmo tempo unha historia da Igrexa de Santiago e da Galicia do momento, no século XII, lle escribe en latín, pero tamén é certo porque eran
que eran extranjeros, franceses, que nos escribieron esa historia y utilizaron la lengua común en Europa en aquel momento, etc. Por lo demás, o mapa, o papel da Igreja no seu conxunto, sobre todo da Igreja monacal, pero tamén da Igreja capitular, dos cabidos, etc., foi pasarse con armas e bagaxes do latín ao galego na documentación administrativa. Bueno, é moi importante o que pasa en Santiago de Compostela e a centralidade da Galicia pleno medieval ao redor de Santiago de Compostela, porque acaba convertíndose o arcebispado de Compostela no maior señorío feudal de Galicia, ocupando casi, a partir da plena Edade Media, casi a mitad do reino de Galicia. Entón, claro, aí vemos que a influencia da Igrexa, desde o momento que xoga un papel decisivo na clase feudal, na clase señorial, pois é moi importante, e ademais se trata dunha influencia cultural que nun momento dado aposta polo uso do galego na linguaxe administrativa. Despois de Selmírez, na segunda mitad do século XII, aínda vivimos, decía, o canto do cisne, o momento final da influencia de Galicia no reino de Asturias e León, no momento en que se separa o reino de Portugal, aínda nos enterramos aos últimos reinos de León, galegos de orixen, na Catedral de Santiago de Compostela, que Fernando II e Alfonso X, que está na Capela Real, na Catedral de Santiago, que hai desde aí un tempo de acceso público. Vos recomendo, pois, que non se visitar, están enterrados xunto con Pedro Froilá, conde de Traba, que se trata da dinastía nobiliaria máis importante da época de Selmírez, sempre subordinada ao arcebispo que presidía xuntanzas con nobles laicos na Galicia da primeira mitad do século XII. Ben, por lo tanto, de novo, o paradoxo. Por un lado, con Fernando II e Alfonso X, perdemos totalmente a influencia de Galicia na coroa de León e de Castela, e ao mesmo tempo se articula a Galicia ao redor do arcebispado de Santiago e se constitúe o galego en lingua literaria e administrativa como seña máxima da identidade nacional. Tamén os señores laicos acaban nese proceso entre os séculos XII e XIII facendo a documentación en galego e non en latín, non? É dicir, en lingua romance, e pola mesma razón que os señoríos monásticos ou catedralicios ou episcopais. Por que? O feudalismo supón un novo pacto social entre os vasalos e os señores, non? Con contrapartidas. Non é como algún ignorante poda pensar un sistema de forca e coitero dos señores abusivos pola forza obrigan a que paguen as rendas. Claro, eso pasa ás veces e provoca revoltas. Pero, en general, no período de estabilidade do sistema feudal se trata de un sistema baseado no consenso, senón non duraría os séculos de que estamos a falar, é dicir, que son ni máis ni menos que 5 séculos, entre o ano 1000, que se supón un momento da revolución feudal, hasta finais do século XV. Entón, para que haxa consenso social no pago de rentas e nas contrapartidas que os señores laicos e eclesiásticos ofrecían por ese pago de rentas aos seus vasalos, ten que haber comunicación. E a comunicación non pode estar dificultada porque
os señores abades e os señores bispos solo salvan falen e escriban en latín, e os señores laicos e cabaleiros falen e escriban en latín, e os seus vasalos en o galego oral, na fala oral. É dicir, a motivación a unificación social leva a unificación idiomática, leva ao mesmo idioma, inclui a burguesía urbana. Hai un documento precioso, bueno, un documento, son a cofradía, as ordenanzas da cofradía de cambiadores de final, da Edade Media, do ano 1490, onde a influencia do castelán se facía notar en Santiago e en toda Galicia. Nesas ordenanzas da cofradía de cambiadores hai unha frase onde se di que non podan exercer en Compostela de cambiadores os que non falen a linguaxe galega e castelá, por este orden. O sea, frente a outros que viñan xudeos ou non, probablemente xudeos, non? Porque en Santiago non se implantaron os xudeos por interés da propia burguesía urbana e da competencia que lle podían ofrecer no campo das finanzas, da recaudación e do comercio. Eso sabemos por outra fonte. Entón, exixían que se dominara a linguaxe galega e castelán. É dicir, que a linguaxe galega é moi importante, incluso para, no caso dos cambiadores, para o exercicio da profesión. E, máis aínda, para as prácticas internas nun señorío que fora monarca, fora eclesiástico, fora laico. É dicir, que as clases dirigentes, tanto as oligarquías urbanas como, sobre todo, as clases dirigentes, prelados e cabaleiros, asumen nese momento de final de formación do feudalismo e de nacionalidade galega o romance popular. Séculos despois, un triunfo daqueles rústicos que se ridiculizaban e que se veían como enemigos, pois, por parte de Martín de Dumio e da aristocracia romana e con toda a seguridade tamén da aristocracia sueva. É dicir, nun longo proceso, o latín pasa a ser unha lingua vehicular na Galicia castresa a unha lingua diferenciada, válida para a administración, válida para a literatura. Hoxe en día, cos anos que levamos de normativización e de normalización do galego despois de unha longa dictadura e dunhos séculos atrás onde o galego era unha fala e cultivado por unha minoría intelectual, etc. Sabemos o que costa hoxe e o que está costando na propia universidade, pois, atinar, afinar un léxico para usos científicos, para usos que non señan, que non estean relacionados coa fala e coa vida cotidián, e etc. Por tanto, imaginadevos que conquista foi chegar de unha fala popular a unha fala administrativa frecuentada por reyes e utilizada para todo tipo de documentación que interesaba tanto a señores e vasalos tanto no campo como na cidade. En fin, temos, en definitiva, co galego escrito, pois, o factor principal da identidade galega medieval interclasista que con toda propiedade podemos chamar nacional. Me refiro á identidade galega que se constituye
na plena Edade Media, pola vía da sociolingüística, non tanto pola vía político-institucional. A segunda pode desaparecer e sufrir cambios, sin embargo, todo o que sale da propia sociedade e constituindo unha unidade propia que se estende ás clases dirixentes e aos ámbitos máis elitistas da cultura, pois sobrevive aos avatares da política, como ben coñecemos a partir, pois eso, do século da época moderna e época contemporánea, donde o galego pois, se clandestiniza, desaparece como lingua de administración, como lingua de cultura, e se clandestiniza e se mantén como fala popular, volvendo aos orixes a esos rústicos, que en definitiva foron os que nos deron a nacionalidade que os se ten. Bueno, máis nada, moitas gracias e agora pasamos, se vos parece, ao coloquio.